Estamos a falar do 2010, que empezou, digamos, o avalar inicialmente, despois foi evolucionando, e hoxe, bueno, pois estamos no 2026, seguimos apostando polo Disgal. Ao longo deste tempo, pois, ten tido pois algunhas modificacións, sí que moito máis evidentes nos últimos 2 cursos escolares, un pouco pois aliñado con esa decisión da Consellería de Educación de apostar polo modelo híbrido, que realmente é un pouco o que definía xa dende a súa orixen o proxecto, pero que mellor na aula pois non se evidenciaba con tanta claridade. A Lei de Educación Digital pois xurde da necesidade de recoller todo aquilo que tiñamos de maneira fragmentada no sistema e, dende logo, poñer orden ante unha realidade que asoma, que é a incorporación da inteligencia artificial no sistema educativo. Entón, a Consellería ve a necesidade, a oportunidade de acometer este traballo e realmente nese texto se reafirma a aposta polo modelo híbrido. Consta expresamente na proposta de texto e, ademais, é coherente co que se recolle acerca do uso das tecnoloxías nas distintas etapas educativas. O programa Edisgal é un programa que está perfectamente asentado, como digo, leva moitos anos, temos en torno a 600 centros educativos traballando baixo este paraugas. O que busca é contribuir á competencia, a adquisición da competencia digital por parte do alumnado. Esa competencia digital, hoxe en día, é inherente ao dereito da educación, co cual está non solamente presente ao longo de todos os currículos, sino que é, como digo, parte fundamental no século XXI do dereito á educación. Este programa, xunto con outros, persigue precisamente eso, facilitar ao alumno e as vantaxes e as utilidades que a tecnoloxía pode aportar a un proceso de ensino.